dos saltos de auga máis fermosos da provincia de Lugo. Estamos ante a fervenza do Fócaro, en plena Serra do Courel, no concello de Quiroga. ...30 metros de caída de auga desde a base e un espectacular caudal forman esta piscina natural nunha contorna natural envidiable. A fervenza topase a uns 200 metros de Seara. Unha das aldeas máis atractivas da serra e das poucas que aínda conservan a súa apariencia medieval. O enclave é a primeira parada da emblemática ruta de sendeirismo Courelá, que leva ata a Lagoa Glaciar de Lucenza. Para maior desfrute deste espazo de gran valor natural e paisaxístico, a visita é recomendable en época de choivas.